Saúdos, como están? Foi a primeira, pero todo apunta a que non será a única. Despois da imputación da concelleira Rebeca Domínguez da Operación Pokémon, podería chegar a doutros 4 concelleiros de Santiago, 3 deles do PSOE e un do PP, cando menos o que hoxe asegura el Correo Gallego, que cita fontes xudiciais. As identidades deses edís non se coñecerían ata que a xiza de Lugo que levou caso Pilar de Lara non firme as citacións para que vayan declarar. É que, como lles vimos contando, o Grupo Vendex ten varios contratos co Concello de Santiago, algúns deles dende 2008. Sendo concelleira de Educación, a socialista Mercedes Rosón adxudicáronselle os contratos da limpeza e mantemento dos colexios públicos e da xestión das escolas infantís de Conxo e Fontiñas. Con Bernardino Rama á fronte de Deportes, Vendex foi contratada para a conserxería e a limpeza de algunhas instalacións deportivas. Xa co PP no goberno ampliouse este contrato cos campos de fútbol de Belvís e San Lázaro II. Neste mesmo ano, a Concellaría de Educación encargoulle a Sermasa, filial de Vendex, a xestión da escola infantil de Salgueiriños, e todo apunta que este contrato foi o que motivou a imputación de Rebeca Domínguez, ao parecer por suposto tráfico de influencias. Iso sí, a edil chegou ao Concello en maio tras a dimisión de Gerardo Conderroa, e por iso a decisión deste contrato podería estar tomada previamente. Doutra banda, el Correo Gallego desvela hoxe que a xuíza Pilar de Lara decidiu esgazar unha parte do caso Pokémon que se vai investigar nos xulgados de Fontiñas. As pesquisas partiron dunha conversa telefónica entre un asesor do Concello e un responsable de Vendex durante o mandato de Gerardo Conderroa, que supostamente puido ter feito algunha viaxe profesional pagada pola empresa. O exalcalde nega esta información e asegura que non participou en ningunha adxudicación ao Grupo Vendex. Novas informacións relacionadas co caso Pokémon e novas reaccións no Pazo de Raxoi, aínda que na mesma liña que as que escoitábamos onte. PP e PSOE fan un chamamento á prudencia e insisten en que pouco se pode dicir dun caso que segue baixo segredo de sumario. O BNG tamén fala de presunción de inocencia, pero pide a dimisión de Rebeca Domínguez para, din os nacionalistas, preservar a boa imaxe do Concello de Santiago. O BNG celebrou onte unha reunión de urxencia do seu Consello Local para analizar a situación creada tras a imputación da concelleira de Educación na Operación Pokémon. E a conclusión é clara. Rebeca Domínguez debe presentar a súa dimisión para non danar a imaxe do Concello. Nós creemos que a señora Rebeca Domínguez ten que dimitir de inmediato, pero desde logo que dimita de xeito inmediato en ningún caso supón unha autoinculpación, nin debería levar a presulgar a culpabilidade desa persoa. Creemos que é unha cuestión de responsabilidade política. Fixadevos nunha cousa, o señor Conderroa hoxe, legalmente, podería seguir sendo o alcalde de Santiago, non tería ningún impedimento, polo menos de momento, legal para ser alcalde de Santiago. O señor Conderroa hoxe non é alcalde de Santiago porque éticamente, políticamente, sería impresentable que seguira sendo alcalde de Santiago. Malia iso, Rubén Cela reiterou que o feito de que a concelleira de Educación estea imputada non significa que cometera ningún delito. Ademais, o voceiro do BNG sinalou que a responsabilidade de Rebeca Domínguez neste asunto podería estar compartida, se ben non quixo aclarar con quen. En canto á posible imputación doutros 4 concelleiros de Santiago, o edil nacionalista insistiu en que o caso segue baixo segredo de sumario. Na mesma liña pronunciouse o voceiro do PSOE, Francisco Reyes, que asegura que no seu grupo existe unha tranquilidade absoluta. A tranquilidade total, primeiro porque non temos ninguna noticia de que eso sexa así. O que tenemos é os comentarios dos medios de comunicación que eles tendrán as súas fontes, evidentemente, pero nós non temos ninguna confirmación oficial dese feito. En segundo lugar, insisto, non temos acceso ao sumario, polo tanto, non temos ninguna información de por que poden ser imputados a aclarar. Pode ser simplemente que se lles pida información e que declaren e se lles dá a oportunidade, socialistas e non socialistas, que se lles dá a oportunidade de declarar en presencia do seu abogado. Dende o goberno, a tenente de alcalde lamentou as especulacións que se están a producir nestes días sobre o caso Pokémon. Reyes Leis tamén lamentou que o BNG pedira xa a dimisión de Rebeca Domínguez. É algo que é un pouco desmesurado, non? Porque, tal como vos estades vendo, están surdindo continuamente cousas deste tipo que logo non rematan en nada concreto. O que creo que debemos facer é ter a cautela suficiente para esperar o día 20, que é cando ela fai a declaración. En ese momento, cando sepamos en que calidade, se sai de imputada ou non, ou cal é a gravidade dos feitos, poderemos como grupo e como compañeiros e como partido tomar algunha decisión, pero de momento sería algo que creo que é unha
cousa que non está por ver. Neste momento non é algo que teñamos en riba da mesa porque, sinceramente, non sabemos exactamente a que nos estamos a enfrontar, non? Reyes Leis tamén foi crítica coas filtracións que se están a producir dun caso que, insiste, segue baixo segredo de sumario. Para a tenente de alcalde, estas informacións están a contribuir á mala imaxe que os cidadáns teñen dos políticos. Por iso, a edil reclamoulle á xustiza a maior celeridade para resolver esta operación. O voceiro municipal do PSOE falaba da operación Pokémon nunha rolda de prensa na que deu conta da reunión que mantivo onte ca Xunta de Persoal do Concello. Despois dela, os socialistas decidiron respaldar as concentracións que van levar a cabo os traballadores de Raxoi e tamén o paro de 2 horas convocado para o próximo día 20. Ademais, Francisco Reyes anunciou que pedirán información sobre a aplicación do plan de axuste, o documento no que se basean os recortes que o Goberno lle vai aplicar ao persoal. O PSOE expresou hoxe o seu respaldo ás reclamacións da Xunta de Persoal do Concello en pé de guerra contra o Goberno local polos recortes que se llevan a aplicar a raíz do plan de axuste aprobado no pasado mes de marzo. O voceiro socialista coincide cos representantes dos traballadores en que non é lóxico que ese documento dea de prazo ata 2022 para cumprir cos compromisos de incremento de ingresos, pero limite a 2014 os que teñen que ver ca reducción de gastos. E que podas estender o esforzo dos empregados públicos do Concello tamén, igual que o resto do plan para ingresos, tamén ata o 2022. Polo tanto, vase a aforrar exactamente o mesmo, pero ese aforro, ese esforzo para os empregados públicos non vai ser tan custoso para eles. Pódese alonxar no tempo. Ademais, Reyes lamenta que o persoal do Concello teña que sufrir os recortes despois de que o Goberno local contratara a 7 persoas de alta dirección que lle custan 700.000 euros anuais. O PSOE vai pedir un informe sobre a execución do plan de axuste porque, segundo explicou o concelleiro, non se cumpriron algunhas das medidas que contempla, como a asinatura dun convenio ca Deputación da Coruña para a recadación de multas de tráfico ou a aprobación dunha nova ordenanza de taxas antes do 30 de setembro deste ano. Ademais, Francisco Reyes anunciou o respaldo do PSOE ás concentracións que ten convocadas a Xunta de Persoal e tamén o paro parcial previsto pro día 20. Os dous concelleiros socialistas con dedicación exclusiva sumaránse a esa folga de 2 horas e pedirán que llas desconten dos seus soldos. Quedamos aínda no Pazo de Raxoi, ali presentabas hoxe un proxecto elaborado conxuntamente polo Concello e a Federación Galega de Atletismo para rehabilitar o Estadio de San Lázaro. O obxectivo é aproveitar mellor as instalacións para que nelas se practiquen máis deportes que o fútbol. O único problema dos plans do Goberno local é que non ten cartos para executalos e que as obras se realicen depende da implicación de outras administracións. Chámase multiusos, pero o Estadio de San Lázaro utilízase fundamentalmente para a práctica do fútbol e así foi dende a súa construcción en 1993. A Concellería de Deportes quere aproveitar as grandes posibilidades que ofrece o complexo, que conta cunhas pistas de atletismo que nunca foron regulamentarias. Reformar lo que son las pistas de atletismo y, por otro lado, la segunda gran actuación sería reformar una zona del ala de preferencia, que ahora mismo tiene unos vestuarios que están inutilizados, y la idea sería crear un espacio de usos multideportivos para deportes minoritarios de la ciudad. Hablo de deportes minoritarios, deportes de lucha. A precariedade das pistas de atletismo é unha espiña que ten cravada a Federación dende que no ano 93, tras a construcción do estadio, pasou isto. Nos conceden para España la Copa de Europa de Atletismo, y lamentablemente cuando restaban 3 meses para la disputa de la misma se comprueba que está mal hecho. Está mal hecho el estadio y a partir de ahí no hubo la reacción suficiente en aquella época y yo creo que quedó para la historia del deporte gallego uno de los puntos negros del mismo como es este estadio. O soño de Adrián Varela é crear unhas auténticas instalacións multiusos, unha especie de cidade deportiva. Para habilitar locais de usos múltiples, o investimento necesario sería de 400.000 euros. Cambiar o firme das pistas de atletismo terían un custo de 200.000 euros e farían falta 600.000 para unha obra maior. O Concello ten claro o orzamento necesario, pero o que non ten son os cartos. Por iso o Goberno local vai chamar ás portas doutras administracións e xa levou o proxecto ao Consello Superior de Deportes. Das súas respostas dependerá que o soño do concelleiro se convirta en realidade.
Máis cousas, a Universidade de Santiago amplía as súas posibilidades de formación, neste caso en beneficio dos alumnos de Medicina. O reitor da USC asinou hoxe un convenio ca Sociedade Española de Médicos Xerais de Familia para crear unha cátedra especializada neste ámbito. A Cátedra de Educación Médica ven substituir a xa existente dende o ano 2007, denominada Cátedra de Medicina de Familia. O seu obxectivo é a promoción de novas tecnoloxías docentes entre o profesorado e potenciar as habilidades clínicas dos alumnos. En definitiva, os estudantes poderán coñecer máis a fondo cales son as funcións dun médico de familia. Ademais, a cátedra oferta bolsas de cooperación e solidariedade. Evidentemente no se elige aquello que no se conoce. Por eso nuestro empeño de que la medicina de familia se conozca en su totalidad. Luego, otro de los objetivos evidentes es la formación en áreas, pues que, digamos, pueden ser deficitarias, como son técnicas y procedimientos, áreas de comunicación y, por supuesto, también en áreas novedosas. Tuvimos la oportunidad de lanzar el primer curso de formación de tutores de alumnos de medicina desde la Cátedra de Medicina de Familia, ¿no? Y yo creo que por ahí deben de seguir continuando los esfuerzos. Un dos puntos destacados deste acordo é a posta en marcha dun laboratorio de habilidade e dunha sala de simulación médica que se convertirán nunha ferramenta de primeira magnitude para os alumnos de medicina. O convenio terá unha duración dun ano renovable automáticamente cada 12 meses. Nestes tempos de crise, as accións solidarias son máis ca nunca ben recibidas. É o caso da campaña posta en marcha por Nova Caixa Galicia a través da súa obra social. A entidade acaba de asinar un convenio de colaboración con diversos colectivos que tratan de cubrir as necesidades básicas das familias, os comedores sociais, os bancos de alimentos e Cáritas. Os comedores sociais, os bancos de alimentos e Cáritas diocesana son os tres instrumentos a través dos que Nova Caixa Galicia canaliza a súa obra social, que conta cun fondo solidario de 150.000 euros. A entidade financiera asinou esta mañá os correspondentes convenios cos 11 colectivos de toda a comunidade que se verán beneficiados desas partidas. Con este investimento, Nova Caixa Galicia quere axudarlles no desenvolvemento das súas funcións. El apoyo que se necesita es un apoyo financiero para sostener los servicios, un apoyo de infraestructuras para incrementar esa capacidad y un apoyo en innovación para profesionalizar los servicios de manera que su capacidad crezca de una manera eficiente para dar la cobertura a todos los colectivos que hoy necesitan ser atendidos. Dende a entidade bancaria entenden que non poden permanecer alleos á situación económica que están a pasar moitas familias e que dende o cuarto trimestre do 2007 hai 80.000 fogares galegos que teñen a todos os seus membros no paro. Están aquel otro colectivo que se está incorporando cada vez más a una situación de exclusión. Y aquí ya estamos hablando de una población mucho mayor y que necesita también hoy ya la ayuda de todas estas entidades y de todos nosotros. Me estoy refiriendo a la clase media. Esta aportación é só unha parte das axudas que precisa o tecido solidario galego, pero os colectivos destacan a súa importancia. Queremos destacar la importancia que tienen las obras sociales de las antiguas cajas de ahorros como pilar básico para el sostén de los servicios sociales, los servicios asistenciales básicos. Quizá hemos pasado una temporada, unos años en los que no hemos caído o no se le ha dado la importancia que tenía, pero nunca han dejado de ser una parte esencial de nuestra sociedad. Dende Nova Caixa Galicia afirman que farán todo o posible por seguir mantendo a súa obra social no futuro, aínda perdendo presenza dentro da estrutura de Nova Galicia Banco. Damosles conta agora dun bo plan para a fin de semana que ademais lles permitirá facerse con algúns agasallos de Nadal o tempo que desfrutan de música en directo e de múltiples actividades. É o Mercado da Estrela, que se celebrará no contorno do Centro Galego de Arte Contemporánea o sábado e o domingo. A feira reunirá artistas, emprendedores e artesáns. A empresa Correveidile e o Centro Galego de Arte Contemporánea xúntanse nunha iniciativa pioneira que vai reunir a artistas, emprendedores e artesáns. É o Mercado da Estrela, unha feira que se celebrará o sábado e o domingo no CEGAC, en a que poderemos atopar todo tipo de agasallos pro Nadal. Pro museo é unha oportunidade máis de achegarse aos composteláns.
Dentro de un concepto fundamental para este centro, que es de crear comunidad. Será que es un centro todavía donde casi todas sus actividades son gratuitas y por eso es un centro que se puede decir que es espacio público, un espacio público más en Santiago de Compostela. No Mercado da Estrela participarán unha trintena de artesáns, haberá un espazo para dar a coñecer iniciativas solidarias e atoparemos unha carpa con produtos de restauración amenizada con música en directo. Para os organizadores, o obxectivo é transmitir optimismo, promocionar o talento galego e darlles aos composteláns a oportunidade de atopar os agasallos máis orixinais. O Mercado da Estrela é un mercado navideño que intenta que a xente aposte polo talento galego, é dicir, que os artistas, artesáns, deseñadores, artesáns consolidados poidan ensinar as súas coleccións e que a xente aposte por eles como agasallo de Nadal. O Mercado da Estrela, que conta co respaldo da Concellería de Economía e Comercio, tamén terá unha ludoteca para os máis pequenos. A feira estará aberta o sábado e o domingo entre as 11 da mañá e as 8 da tarde. Máis suxestións pro seu tempo libre, agora na nosa axenda cultural. E da man de Meteo Galicia imos coñecer que nos depara o tempo pros vindeiros días. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Galicia quedará mañá baixo influencia dunha gran borrasca, de xeito que os ceos estarán anubrados, con chuvias que serán xeralizadas pola tarde. Os ventos serán do sudoeste, fortes no litoral e moderados no resto, e as temperaturas subirán. No venres teremos chuvias xeralizadas e intensas na primeira metade do día que tenderán a perder intensidade co paso das horas. As temperaturas subirán e os ventos soprarán do suroeste, fortes durante toda a xornada. Para o sábado agárdanse ceos anubrados e chuvias intermitentes, máis frecuentes no oeste. As temperaturas baixarán e os ventos soprarán do sudoeste, fortes en xeral. Mañá en Santiago tenemos ceos anubrados con precipitacións e ventos moderados do sudoeste. As temperaturas mínimas subirán e as máximas manteránse sen cambios significativos. Os ceos estarán cubertos no venres, con chuvias ocasionalmente fortes e máis intensas pola mañá. As temperaturas irán en lixeiro ascenso e o vento soprará forte do sudoeste durante toda a xornada. No sábado os ceos estarán anubrados con precipitacións intermitentes. As temperaturas manteránse sen cambios e o vento será do sudoeste, forte pola mañá e moderado o resto da xornada. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Pois que a información do tempo rematan as novas unhas felicitacións de cumpleanos e regresamos co preguntoiro. Hoxe conversamos co novo voceiro municipal do PSOE, con Francisco Reyes. Non se movan.